Manuel Lema, en La Región, 24 de xullo de 1925, escribía: sus varias obras en castellano y en gallego se agotaron rápidamente apenas publicadas, y si de ellas hubiera hecho Labarta nuevas ediciones, le hubieran producido cuantiosos beneficios. Según hace más de 10 años me manifestó un acreditado librero, quien nos explicaba la indolencia de Labarta, no reproduciendo aquellos volúmenes tan apetecidos del público y con frecuencia pedidos por este. O venres 24 de maio de 1956 saía publicado en La Noche un artigo de Rosendo Ruiz que decía: o seu poema A Festa da Patrona de Tabeirón, sobre o seu poema A Festa da Patrona de Tabeirón. En 1908 es premiada en un certamen celebrado en Pontevedra a Festa da Patrona de Tabeirón, trasunto y remembranza de la fiesta titular de Bayo, en la que reviven costumbres y personajes locales. No existe el nombre Tabeirón en la toponimia galaica. Sin duda, el poeta le dio tal nombre para que el lector sitúe esa fiesta en una aldea cualquiera de Galicia. Para facer un análisis lingüístico deste premiado poema de Labarta Pose, temos a Xosé Manuel Varela Varela, licenciado en Filoloxía Hispánica, e creo que nos vai a facer traballar un pouco. Se doma para dormida. Decidín poñer a chaqueta agora que me colleu frío a primeira hora. Bueno, grazas aos intervintes de antes, porque me fixestes todo o traballo. O que contastes aí é que, vaya, bueno, pois nada. Como pasou o sábado pasado, escoitades ben, non? Como pasou o sábado pasado, os que imos de últimos querenos menos tempo. Pero deducía que iban a ser así conferencia e eu fago práctico, pero estou na clase, de acordo? Entón colledes o poema de Labarta. Sinto facervos traballar o sábado. Que, bueno, aquí en Baio traballábase na ponte os sábados e o domingo, non? Por lo tanto, é un pouco a tradición. Bueno, mirade, hoxe dixen varias veces, o de ser Labarta poeta é o de menos, de acordo? É unha pequena área no seu perfil cultural. Falouse de dinamizador en Pontevedra, fotógrafo de xente. Comentaba tamén que moi pouca xente no século XIX tivo ese perfil tan amplo, non? Rosalía era escritora, bueno, actriz en algún momento, novelista e poeta. Rosalía. Labarta era poeta, dramaturgo, narrador, fotógrafo, fundador de revistas literarias. Bueno, pois coa súa... Eu imagínome sacar unha revista no século XIX, o éxito comercial que pode hacer, non? Incluso sacou varios, con un cento de votos nunhas eleccións que se presentou, etc. O sea que é un personaxe moi amplio, non? E Florencio Delgado Gurriarán, o poeta das letras deste ano, non ten esta bagaxe de Labarta, poeta e pouco máis. Bueno, mirade, isto... Sacando aí que se cita en algún sitio que fundara un periódico chamado Galicia Liberal, que non está aí en algún mapa, fíjase, pois é un pouco o percorrido dos seus títulos, encabezado polo nacemento a morte. Bueno, última novedad, foron saindo poemas aí a mi aldea, bueno, bilingüe na balanza é un poema en galego, de acordo? Non é, cando se fala de bilingüe non é metade galego-castelano. 1884, que coincide con... É unha das datas máxicas de Labarta, porque cando casa, cando se licencia e cando publica esta obra, non? Galicia humorística, que por certo de humorística non tiña tanto,
dicía o tío Marcos da Portela que non eran tempos para sacar unha revista humorística na Galicia desa época, non? E El País Gallego, que botou pouco tempo hasta que botaron fora do xornal, e, por certo, eu só localicei un número dese xornal. A Guerra Civil, os arquivos acabaron de... Bueno, pois, o primeiro gran libro onde xa ten textos en galego, Bálsamo de Ferabrás, un libro metade, máis ou menos metade galego, metade castelán, con un prólogo de Alfredo Brañas, que o prólogo ten dous elementos de interese. Un é o anedotario santiagués, o que nos quedou por contar hoxe aquí, que o percorrido que fixo Milagros de Pontevedra é espectacular. Bueno, pois aquí xa nos lo ofrece Brañas. Para a próxima invitades a Alfredo Brañas para que nos fale da Labarta de Santiago. E despois, un pouco valor a Labarta como poeta da época na idea que tiña de literatura regionalista, que ele entendía que tamén eran os escritores que publicaban en castelán. E La Pequeña Patria, a segunda revista sacada en Santiago, todo isto alrededor do movimento regionalista. Saltamos a Pontevedra, extracto de literatura e Galicia moderna, pasatempos, que se lle chama a revista, en realidade é un libro. Son 4 libros, de acordo? Porque fai antoloxías de textos con fotografías. Imos a ver a 1900, a Dormideras, que marquei aí a festa de patrona de Tabirón, porque ven sendo o último libro publicado en galego, ainda que sexa un libro dun poema. E Eduardo Pondal tamén publicou o Dolmen de Don Bate, un libro dun poema, de acordo? Non todos son libros de 30, 40 poemas. E despois o último, estamos falando, Sempre en Vida, o último libro publicado, Cuentos humorísticos, que foi o libro que, digamos, marcho de Galicia, vou publicar un libro, marcho para Burgos, pois é un pouco o percorrido que temos de produción xornalística, narrativa e poesía de Labarta. Bueno, pois, citouse antes a Pintos. Citouse antes a Pintos, e en concreto, este poema está dedicado ao meu querido afillado Basilio Pintos. Pintos, este ven sendo a familia de Xoán Manuel Pintos, o autor da Gaita Gallega, dese libro trilingüe. Mira, deste poema, eu creo que aquí hai xente que non o leo, non? Quen non leo este poema? O problema é que Labarta facía poemas de moitos, 500 versos, este creo que ten 200, non sei cantos. Entón este non coño nun libro de texto para traballar na clase, de acordo? E ímolo ler. E facemos así, non? 4 versos cada un, porque están así cadrados. Vou empezar eu. E o meu querido afillado Basilio Pintos, como non teño outra cousa que darche, aí che vai esta cesta de ripios que che regala o teu padrín, Enrique Labarta. Inda parece que foi onte, inda percibo a fragancia das rosas da miña infancia, oio o murmurio da fonte. Está preto do meu lar, e o calor ata min chega da casiña que fumega, acochada entre o pinar. Xa todo... Non, toca yo, Jorge. Decimos de 4 en 4. Vale. Xa todo pasou. Alegrías de outras idades, ilusións das mocidades, que a triste vellez marchou, non tornares mentres vivo. Non. De 4 en 4. Vale, Sigo. Flores que nas augas can, e que o río abaixo van, nunca volven río arriba. Ricardo. Lugares onde nacín, niños de ideas e esperanzas, o tempo cantas mudanzas puxo nos outros en min. Acabo, que son redondillas, son de 4 versos, claro. Verte que o son arrolaches de alalás adormecentes, os meus soños inocentes, onde o teu fin atopaches. Quitais xa na semetude as tabas que te formaron, mans despiradas salvaron para a tapa dun ataúde. Semellanza entre os dous hai.
pois co corazón desfeito tamén como a ti o meu feito tapando outro monstro. Das memorias que removo da infancia, viva en min resta máis que todas a da festa da patroa do meu povo. Ainda me extraño que me lembra na miña vida zarosa, con amor santo da nosa, señorita de setembro. Sen apartarse de min, súa imaxe comigo vai, que no colo dunha nai a querela defendí. O conxuro agarimoso da musa dun desterrado, resurde o idilio enterrado doutro tempo venturoso. Na véspera da función ia cambiar a rapaz, a repicar as campás da igrexa de Pereirón. Do seu adro redondel, lindas bandeiras poñían, e 6 dúcias afendían de farois de papel. Xuntábase logo a xente e os rubiles encomenzaban os foguetes que cruzaban os aires supetamente. E as súas luces marelas, tras dun estalido louco, caían pouquinho a pouco como unha chuvia de estrelas. Ou en rápidos cambiantes figuraban culebrinas, enredosas serpentinas e coroas de brillantes. Despois, posto nun rodicio, encomenzaban a dar xogo un monifate de fogo bailando con artificio. E a función daba remate cun globo de rabo ardente, que rubía lentamente o estrupalo monifate. Namentres que ao lonxe, harmónicos, polos escuros torreiros, resoaban os pandeiros e os alalás melancólicos. Cheo de afán e emoción, case con noite me guía todos os anos o día da festa de Tabeirón. Logo, a lona carnadeira, sentíase unha alborada, doce, alegre, floreada, bailadora e churrusqueira. Era o gaiteiro Santigo que a nosa casa leda viña, onde por costume tiña tomada a parva de antigo. Non había en todo o concello, nin 10 leguas alrededor, outro gaiteiro mellor que aquel gaiteirinho meu. Deus o teña en santa paz, indo o beixo cal daquela, pondo unha man na meixela, dicindo, hola rapaz. Despois falando por sete, vivía sen rimposta. O estrago onde a mesa posta tiña con viño un moleto. Moi bons días nos día Dios, berraba o vello, e a xiña contestaba na cociña, miña nai, santos e vos. Co bombo e tamolideiro, postos cada un do seu lado, sentábase no sobrado a beber viño o gaiteiro. E trago a trago contaba, cando coa gaita, na guerra de África, os motos da terra a morriña lle tornaba. Entre risas e queixidos, ia rexurdindo historias de todas as mortas glorias e de todos os tempos idos. Ao fin, farto de beber, limpaba os beizos co pano, dicindo, doce nun ano con salud, se Deus o quer. E logo botaba a andar diante do tambor e do bombo, risoño coa gaita ao lombo, alegrando. Despois, os nosos festeiros pouco a pouco ían chegar. Outeda e Don Venerando eran decotes primeiros. Atrás viña o meu padriño, o cirurxán da Goroa, agora, o ferreiro mega hora, a comarca do muíño. E o crego, don Xepe Guerra, que era o que tiña o sermón. Xa todos, en excepción, están debaixo da terra. En rebuldeira manada, ás 11, próximamente, saía da casa a xente pro ir a misa cantada. E con carrandeiro son e pencales a compás anunciaban as campás da igrexa de Tabeirón. Con que fervorosa idea no templo de Deus entraba e a Virxe me encomendaba naquela misa da aldea. Nosa Señora querida, ainda parece que estou ben. O altar resplandecendo, a cera toda acendida. O chá cuberto de flores, o incenso no aire flotando, o sol as naves pintando por entre os vidros de cores. Os cregos cantando misa, a multitud de xinollos, e a Virxe con doces ollos e a garimosa sorrisa. Vertendo nos corazóns bálsamos de paz e calma, e infundindo en cada alma a fe e a esperanza en Dios.
Logo ao púlpito rubía don Serpe Guerra, un velliño que da virse con cariño toda a historia nos dicía. E cando a nai contaba, a congoxa e pesadume do calvario no aspro cume, tremendo a voz choraba. A súa voz e o seu pranto xorden na miña memoria, que Deus o teña na gloria, aquel creguiño era un santo. Xa dita misa maior, fora a procesión saía e o adro todo percorría dando unha volta arredor. E adiante San Cristóbal, co fino verde na man, e San Roque co seu can, todo pintado de novo. O mártir San Lourenzo, o noso apóstol de vida, o glorioso San Benito, e o fundador San Vicente. E cerrando a procesión entre incensos resplandores, toda coberta de flores a imaxe da Concepción. Seguindo o gaiteiro atrás, e os cregos cos seus roquetes, entre os tóporos, foguetes e o repique das zapás. Xa a procesión recollida, viñan para casa os festeiros, cos estómagos bandeiros, e comenzaba a comida. O primeiro prato de cote era o caldo de repolo, que se tomaba cun bolo cocido dentro do cote. Despois viñan os cachelos, o cabrito, a carne asada, os polos en empanada, o raso, o lacón con grelos. A morcilla de piñosa, os moñuelos en aceite, as chulas con viño ou leite e as ricas papas de arroz. Todo moi ben mollado como o viño do Ribeiro, sen faltar o derradeiro, nosa copa de tostado. Cun bulto en cada moflete, de prato a prato a modiño, erguíase o meu padriño para esplagar. E o dar remate e o xantar botaba unha dinamita, Santa Bárbara bendita, que maneira de estoupar. Logo de xantar sen presa, e como a canto ven, canto vai, os festeiros cando do meu pai botaban a sobremesa. E cando baixaba o sol, todos xuntos, en manada, íamos a foliada, pisando o césped moi. Do Torreiro de Buxarde, onde os mozos cabeiranos bailaban todos os anos a muñeira pola tarde. Nunca o caos que quedei encargado de luz e cores, que da vida nos albores tantas veces contemplei. As rapazas cos mantelos, os ricos dentes bordados, longos pendentes dourados e a curra os panos mareros. Os mozos, curto o calzón, negras polainas de lana, e as castañetas na man, bailando da gaita o son. De lado a parda monteira, riba dun banco o gaiteiro, co bombo e tamborigueiro, repenicando a muiñeira. E ao fondo verdes pinales, veigas, grupos de casiñas, terras cobertas de viñas, sen vizosos carballales. Frescos prados, claras fontes, 1000 pasariños cantando, e o sol que esmaia bicando as cristas dos altos montes. Ao cerrar a noite, atrás uns dos outros, todos marchaban, e nos aires resoaban os aturusos e alalás. Xa todo pasou, adeus, vida, luz, frescura, daquel cadro de ventura que amando o tempo borrou. Da miña terra partín na idade feliz da inocencia, e despois de longa ausencia xa feito un vello volvín. Diso meu cabelo debe ser elocuente testigo. Marchou roxa como o trigo, volveu branco como a neve. Ao contemplar o meu povo, sentínme desconsolado. Xa todo estaba cambiado, aquel era un mundo novo. Envoltos entre o misterio, en poxa convertidos, todos os seres queridos, o povo de Cristo. Que quizáis nos seus rincóns tamén enterrados tiña os costumes da terriña e as antigas tradicións. Acás o día cheguei, a patroa pola tarde, e o segredo de Buxarde, meus pasiños encamiñei. Que distinto todo o vin. Aquel todo non era o meu. Nin ninguén me coñeceu, nin eu a ninguén coñecín. Xa non estaba o gaiteiro, unha murga estropeada, con voz tirta e destemplada, casa fundía o Torreiro. E os mozos de Tabeirón, vestidos como as estila, entre os ganapáns da vida, esquecendo a tradición. Na música ao descompás bailaban un agarradiño, facendo moi a modiño ridículos además. Cando aquel baile mirei e aquela música oín, frío no corpo sentín, e non sei por qué, chorei. Chorei e quizás se diga o ver con profunda pena que a miña patria pequena esfumábase en río. Triste dali me afastei e
e cheo de soidades, pensando noutras idades, no camiño me sentei. Da Sousa, mulga viña, a camiño o cento rouco, e as palabras pouco a pouco ian corrindo a campiña. De súbito, aló, distante, surdindo na escuridad, sentiuse un forte alalá, sano, robusto, vibrante. Descubriume con fervor e radiante e xubiloso, saudei o canto grandioso do incógnito trovador. Que a voz daquel peito rexo, fina, cal clarín de guerra, era a voz da patria terra, que dicía, inda por peixo. Erguínme sen máis tardar, un forte atruso botei. Viva Galicia, berrei, e logo botando a andar. Traspasado o corazón, coas novedades que alivín, para sempre me despedín desta festa de Tabeirón. Bueno, Tania, se queres irmos ao coloquio, porque... Bueno, dúas persoas que analizaron a literatura galega no século XX, Del Riego, autor das letras do ano que ven, e Carballo Calero, entre os dous hai correspondencia sobre todo isto, pois destacan este texto, non? E hai máis xente, pero quedime con este dous, na historia da literatura galega, unha das poesías de Labarta que quedou máis grande divulgación e eco no pobo foi a titulada revista Unha corrida de toros na Wikipedia, que sen dúbida amosa máis axeitadas calidades poéticas e a coñecida como a festa da patrona de Tabeirón. E Carballo Calero era bo versificador e non deixou de cultivar a poesía seria na que non engadiu nada novo ao sistema literario galego de meterse pola súa mellor peza a festa da patrona de Tabeirón, na que, ademais da firme pincelada descriptiva, amosa verdadeira emoción expresada con sobriedade e eficacia. Bueno, pois trátase de falar deste poema. Bueno, é un texto poético, non? Todo texto poético, sacando os primeiros gregos, están en verso. E xa Jorge xa dou aí a clave, son redondillas, de acordo? Podía ser un romance libreá, como ten Labarta nos textos, podía ser unha sucesión de cuartetas, quintillas, etc., que utilizou moito a métrica de arte menor, todo moi variado. E aquí, pois, o que fixo foi, rompendo outros poemas que tiña, pois, foi acumulando aí coas filas, non? Como Xosé María dixo, leva cousas para levar para a clase, vale? Na carpeta levades cousas para a clase e eu quixen facer algo para a clase, vale? Entón, pois nada, non lle fagades facer a métrica dos 340 versos, pero polo menos un cachillo, bueno, pois, que, aparte que eu son profesor de secundaria, e os rapaces de poesía só saben métrica. E collos en primeiro de secundaria un poema só, e despois se os pos a escribir poesía, fanche poemas con medida e ritmo. Son capaces de facer en verso libre. Bueno, pois nada, todos son redondillas, de acordo? Dicíame Manuel María, falando de Eduardo Pondal, son todos romanciños. Bueno, pois nesa línea, por lo tanto, versos octosílabos de arte menor, alterna aquí, nestas dúas primeiras estrofas, que ten rima consonante, pero ao longo do poema vai ter rima asonante. Por lo tanto, análise métrica que podedes facer na clase. Quen fala neste poema? He dicho un alumno da clase. O narrador, non o vamos a ver, o narrador é a voz que fala nunha narración. Nun poema, en primaria non se lle explica a voz poética aos rapaces. Só veñen coa métrica. Entón hai que andar entre primeiro e segundo dicirlle, mira, que aquí hai alguén que fala no poema, é unha voz poética. Como detecto que hai unha voz poética aí? Acaban descubrindo que entre os verbos e os pronomes alguén fala aí. Entón, en concreto, aquí fala unha primeira persoa, de acordo? Fui marcando os trazos aí en vermello, de acordo? Entón, ainda percibo da miña, do meu lar a min, lugares onde nacín, en min, os meus ollos, o meu peito.
Bueno, pois aquí quería que fixerades vos, pero non dá tempo. Entón, bueno, unha voz poética en primeira persoa, por certo, cunha voz poética, un adulto, un maior, xa un vello, que recorda o tempo da infancia, non diría a idade da feliz. Bueno, pois unha voz poética en primeira persoa, está presente en todo o texto. As 4 partes. Íbamos dividir en 4 grupos para buscar a voz poética, aí tendes, non? Cando aquel baile mirei, aquela música aí, bueno, voz poética. Hai un problema que os rapaces non saben quen fala nun poema. E tamén é que ten un montón de personaxes, non? Vistes personaxes aí? A ver, que personaxes lembrades aí dos que lestes? No texto, ide ao Don Venerando, os festeiros, e se podemos meternos que veñen á festa a casa do eu poético, ou da nai. Sí, todo ese personal que vai comer ali, non? O gaiteiro Santiago. O gaiteiro. O cirurxián de Bora. Sí, ese tamén é o que vai comer o que vai comer a tomar a copiña de tostado. Que máis personaxes hai? O Crego Xepe Guerra. Vedes, pois é curioso, porque na lírica non adoita haber tanto personaxe. Hai unha voz poética que expresa as súas emocións, sentimentos e cabuso que se daba. Pode haber alguén a que se dirixa, pero aquí hai unha relación enorme de personaxes. Bueno, non collí no 2, pero no 2 está a nai. No 3, o gaiteiro, o bombo tamborileiro. O bombo refírese ao personaxe, a persoa. Miña nai, os gregos, a multitude, as rapazas, os mozos. Por certo, estes fragmentos son claves no texto. Identificado con Baio, Outeda. Sí. Outeda de Don Venerando era de contra os primeiros. Don Venerando, non sei se o creo naquela época, creo que era Bonaventura Sendón. E non sei se Venerando pois é xogar con eso. Xa nos falaras hai 20 anos desa relación local. Bueno, pois vedes, mozos e trovador. Moi interesante porque ten un personaxe que ten unha función conclusiva na mensaxe do texto. E, bueno, é curioso, porque tamén hai diálogo. E aí falase, o Crego non, hola rapaz, moi bons días no día de Dios, santos a vos, de hoxe nun ano con salud se Deus quer. E tamén a voz poética tamén fala, viva Galicia. Entón temos unha voz poética, temos métrica, temos unha voz poética, temos personaxes e diálogo. Non adoita haber na lírica diálogo. Hai uns espazos onde se desenvolve, hai múltiples espazos onde se desenvolve todo o que nos conta. Hai unha fonte, lar, casiña, un pinar, un río, os lugares onde nacín, a aldea, o berce, o pobo, vila, Tabeirón, vila, o Agro, por onde vai a procesión, os turreiros onde se realiza a foliada, a carballeira, a casa, a cociña. Fixados un montonazo de... Colledes un poema de Emilio Villar e non encontrades tanto espazo nos poemas, de acordo? Na última parte, Galicia tamén, Patria Terra, Pequena Patria. Por certo, La Pequeña Patria ten un poema que chamase tamén A Patria Pequena. E todos se desenvolven nun tempo. Onte, na infancia, o que pasou, outras idades, mocidades, infancia, setembro, que é cando ven a festa, outro tempo, cando era rapaz. E aquí hai que entender dous tempos, o tempo da organización da información, logo, despois, é o tempo que fai referencia. Iso xa, cando traballas na narrativa nas clases, xa lle rompen os esquemas. Entón, tens que dicir, mira, vamos a ver, isto acontecelle a uns adolescentes, de acordo? E resulta que contase 5 anos destes adolescentes nesta narración. Pero acontece na Idade Media, por lo tanto hai dous tempos, o tempo histórico e o tempo que dura a acción. Entón aquí acontece algo semellante. Más tempo, vedes, logo, cando baixaba sol todos os anos, na última parte, e ollo, eu poñevos aí que estrutura narrativa, estamos falando dun poema. Como se come isto? Estamos falando de poesía, eu poñevos estrutura narrativa.
Xa sabedes que estamos en presentación, no a desenlace, non? Bueno, pois, noutros poemas la Barta, por exemplo, facía todo un percorrido sen parcelar. Aquí vistes que o poema está dividido en 4 partes. Ao mellor, claro, que se foran 3 partes, dicía a presentación, o 1, o no, o 2, e a conclusión, o 3. Entón, aquí, eu non estou incluso convencido deste reparto de poderes, de acordo? Que hai un cacique que leva demasiado aí no. Mas, bueno, vamos a primeira parte onde el ainda parece que foi onde está recordando desde a súa vellez o que el vivía nesa infancia, non? Unha voz poética presenta un desaparecido recordo da infancia. Na parte 2 ou 3 céntrase na festa que el recorda. A 2 céntrase na véspera da festa e a parte 3 céntrase no día da festa. E despois, a parte 4 xa sería o desenlace onde, sobre todo, contra o final da parte 4, el ve esa festa totalmente transformada, totalmente distinta a que el recorda. Onde tamén aquí hai unha crítica social, de acordo? Por lo tanto, mirade, hai, xa dixestes antes, non? Cantidade de adxetivos relacionados con elementos sensoriais. O son, os alalás, os sons, elementos visuais, comida, que se come, gustativo, quer dizer, é un poema teigado de trazos sensoriais, linguaxe figurativa, máis sensoriais, fragancia, olor, calor, fumega, son, alalás, e as campás que soan, as bandeiras, os faróis, a chuvia de estrelas, o estalido louco, rabo ardente, o ruido do monifate. Fixadevos, non todo o poema está cheo de elementos sensoriais que entran polos oídos, pola boca, polos ollos. E, claro, estamos nun poema, pois imos ter recursos estilísticos propios da poesía. E aquí hai un que me interesa moitísimo, que é a antítese. Sobre todo está na última parte. E, bueno, pois mirade, 2 veces repites este verso. Agora non sei cal está, e teño aquí metido. Xa todo pasou. Se estamos recordando, este verso ten unha importancia capital da estrutura do poema. Unha repetición léxica. Bueno, despois, aí dicía Carballo Valero que non aportaba demasiado, como se fose un poeta así moi laico ou tal. Fixadevos que eu fixen aquí, nas imaxes que vos vou pasar, non fixen unha análise estilística minuciosa, simplemente lixeiriña. Fixadevos a cantidad de recursos estilísticos que hai. Acochada, claro, temos frío, abrigámonos, está escondida a casa. Mirade, antíteses, mocidade, bellez, baixo, arriba. As alegrías de outras idades son igual que as flores que marchan polo río abaixo, vedes? Lugares, o berce, os niños, onde é unha metáfora. Comparación, por certo, cada vez que lees as cousas é que lle sacas tume distinto. Disculpademe que vos lea estes versos, porque teñen unha potencia brutal. E tamén hai un quiasmo aí, que debe ser o quiasmo máis profundo de toda a literatura galega. Berce, se queredes seguir a lectura. En que verso está? É que é unha comparación entre o berce, cuxas táboas, e plantamos unha árbore para facer o noso cadaleito. Este cadaleito fíxose coas táboas do berce no que naceu. Que é o 21? Sí, o verso 21. E esta comparación do cadaleito é o corpo humano. Estás establecendo aí unha comparación bastante distante. Berce que o son arrolaches, de alalás adormescentes os meus soños inocentes, onde o teu fin atopaches, quizáis xa na vellez, as táboas que te formaron, mans despiedadas erraron para a tapa dun ataúde. O ataúde está feito coa nosa primeira cama.
Semellanza entre os dous hai, pois, co corazón desfeito, tamén comatí o meu peito, tapando outro morto vai. O que recorda desapareceu, o corazón está morto. Todas estas lembranzas da infancia están mortas. Xa o anticipa aquí. Vai dando pistas do que despois vai sementando. Esta é unha comparación brutal. O berce e o meu cadalé. 20 minutos dan para pouco. Bueno, pois nada, mirade. Mirade. Claro, estamos construindo poesía, pois temos que botar man de hipérbato. De acordo? Entón, porque temos que cadrar aí que unhas palabras rematen no final. Pois aí puxen varios exemplos. E o calor ata min chega da casiña que fumega acochada en tropical. Isto non segue a orde lóxica dunha oración, suxeito verbo predicado. Sería o calor da casiña que fumega acochada en tropical chega ata min. Pero claro, isto é prosa. Se temos que convertir a poesía hai que recambiar por aí. Más adiante vou vos ensinar como 7, 8 versos onde todo está perfectamente organizado na estrutura da oración e hai rima, hai redondillas, deben de ser 2 redondillas. E hipérbato, cando era rapaz, e a repicalas. Enumeración. Este, quizáis, a antítese é o recurso que ten unha función estrutural moi importante e depois outra é a enumeración. Porque mirade, se temos que recitar este poema coa cantidade de versos que ten, pois hai que ter pistas. Por certo, anáforas non vi ninguna así na primeira ollada. Tampouco hai moito paralelismo. Bueno, repítese de vez en cando, xa todo pasou. Entón, como facilitamos memorizar, reter o texto? Pois con enumeracións. Enuméransenos os santos que van na procesión. Enuméransenos os festeiros que veñen á nosa casa. Enuméransenos as comidas, de acordo? Enuméransenos como é unha foliada, como é o ambiente de... Bueno, pois aquí 2 enumeracións. As bandeiras, os faróis, os foguetes, etc. No 2. Axetivos. Dicíase de Pondal que hai que botaba e abusaba dos axetivos. Aquí tendes a Labarca tamén. Sartas de axetivos. Sentíase unha alborada doce, alegre, floreada, bailadora, churrosqueira. 5. De acordo? Se depois se miramos, se valoramos os axetivos, vedes que ten moita importancia por que lle pon tantos. Porque é o que está, o que esqueceu, ese mundo que desapareceu, hai no que destacar moitísimo mediante a axetivación. Comparación, ainda vexo cal daquela, despois falando por 7, as enumeracións, metáforas, as naves pintando, metáfora, o sol que entra polas brillos de cores. Era un santo. Eu quería sacarvos a 2 para que describísedes a alguén, a ver como describíades as persoas. Pois descríbese con adxetivos, descríbese con verbos copulativos, atributivos, con metáforas ou con enumeracións, porque se describo a meixeiras, a chaqueta, a camisa, as lentes, pois estou facendo unha relación de... Bueno, pois todo isto está aquí. Fixadevos, como vos dicía antes. A procesión, San Cristóbal co seu fillo, San Roque co can, San Lourenzo, Apóstol, San Benito, San Vicenzo, etc. Enumeracións. Máis enumeración. E aquí vou a... Mirade. Isto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 versos que é prosa, que rima. Podíamoslo poñer sacando este circunstancial inicial, todos xuntos en manada íamos a foliada, pisando o césped do moldo, torreiro debuxado, onde os mozos tabeiranos bailaban todos os anos a muñeira pola tarde. Antes falabas aquí de que era un gran versificador. Este é un dominio da poesía extremo, de acordo? Más enumeración. Outra vez xa temos, xa todo pasou. Vedes? Repítese 2 veces, porque ten unha importancia grande na mensaxe do texto. Este non é un poema calquera, ten unha carga de fondo enorme. Antítese. Mirade, o 4, se hai antíteses antes, a antítese na parte 4 ten un xogo moi importante, porque é xa cal é o tabeirón de hoxe.
o que eu non recoñezo. Feliz inicencia, volvín. Feliz inicencia será a infancia, poucos anos, marchei moi novo, vin vello. Comparación, roxo como trigo, leve. Outra antítese. O gaiteiro, é que ven agora, unha murga. Aquí a murga non temos que entenderla como un grupo de música, son como un grupo de música que non encaixa coa nosa cultura. Ten uns versos de Noriega Varela que criticaba a introdución da gaseosa nas romerías. Noriega Varela é a posteriori de... Bueno, máis comparación. Puxen aquí tres antíteses que a mí parecenme xa fundamentais na organización do poema. Aquí é, fixádevos, o gaiteiro San Trigo. Non había en todo o concello de leguas alrededor outro gaiteiro mellor que aquel gaiteiriño vello. En oposición, unha murga estropeada. Da andraxosa murga, acento rouco. Fixádevos a admiración por un grupo de gaitas e despois o desprezo por unha música que non encaixa no... E fixádevos tamén agora a vestimenta e o comportamento dos mozos e mozas. Podía poñer vellos, pero por que puxo mozos? Porque é o futuro do país que debe de conservar esa bella tradición. Fixádevos a descripción que este é de grupo de música tradicional, quer dizer, é un grupo folclórico. Aquí están as pezas que viste un grupo folclórico: mantelos, dengues, pendentes, panos, os mozos calzón, polainas, castañetas. Pero que pasa? Na parte 4 xa temos os mozos de Tabeirón, vestidos como é moda entre os ganapáns da vila, esquecendo a tradición. Esta antítese que é fundamental na mensaxe do poema. E depois tamén a música, quer dizer, os bailes, bailando da gaita ao son, onde os mozos tabeiranos bailaban todos os anos. E que bailaban? A muiñeira. E que bailan os mozos recastados? Pois bailan o agarradiño e facendo ridículos ademanes. Pois esta era a estética do que podíamos seguir buscando. Por certo, pasouse o quiasmo. O quiasmo hai que verlo porque iso é fundamental. Aquí está. Ledio. Estades todos os que sodes ou sodes todos os que estades? O quiasmo é a alteración do orden das palabras para facer do... Estades todos os que sodes ou sodes todos os que estades? Pensas todo o que dis ou dis todo o que pensas? Este é un quiasmo desapercibido nun poema que, como ben se dixo antes, poema que tivo a súa divulgación. Ninguén me coñeceu, nin eu a ninguén coñecí. Pois as figuras... Aquí en Baio este poema representouse. Sabedes cal foi a última vez que se fixo un recital deste poema en Baio? Hoxe. Pero, sí que foi representado múltiples veces. Eu, unha vez que me relacionei con Baio, Brau Lastrai, entre as obras de teatro, Coles e a Asociación Labarta Pose, este poema recitouse múltiples veces. Pero hai monólogos deste poema históricos, de acordo? A primeira vez que haxa constancia é esta. Un seminarista que depois foi crego pola parte de Pontevedra, Xosé Portela Areal, recitouno en xaneiro de 1917. Pero tamén, quizáis para a cultura galega, o recitado máis importante foi na estrea do coro Cánticas da Terra da Coruña, de acordo? Se sacalle desprezo os alumnos de Labarta Pose, de acordo? Entón marca un pouco, que tamén no 1920, no recital benéfico, e resulta que o fundador do colexio onde eu traballo, José Sardina Muiños, cando era estudante de Dereito Canónico en Santiago, recitou o poema. De acordo? Entón, un irmán de aquí de Cándida Fuentes, o maior,
Eu teño oído recitar hasta, de memoria non, pero pouco menos, o teu irmão, non? Recitaba completa. A vida do labrego. A vida do labrego. A vida do labrego. Tamén. Eu tamén. Bueno, mirade. Había algúns que sabían de memoria. A onde quería chegar eu? Non o dixen ao principio, ao final. Hoxe aquí falouse de Labarta, poeta humorístico, Labarta, poeta social, Labarta, poeta lírico. Pois eu aquí hoxe quería chegar Labarta, poeta narrativo, porque en realidade non vistes que estivemos vendo os vimbios dun texto narrativo, personaxes, espazo, tempo, estrutura, pois ímos pasar a proba do algodón, de acordo? Aquí tiña que estar Tania poñéndolle sí ou non, de acordo? Entón, está escrito en verso con medida rima regular, sí ou non? Vimos que eran versos de 8 sílabas, redundante. Ten unha voz poética que conta uns feitos. Hai presenza de personaxes. Existen diálogos. Hai espazos definidos. A carballeira onde se fai a foliada, onde a procesión. Hai unha estrutura narrativa de introducción no a desenlace. Úsanse imaxes sensoriais. Hai figuras retóricas como metáforas, comparacións, antíteses, aliteracións, etc. Foi concibido para ser recitado de modo oral, a métrica e o estilo axudan para a súa emisión oral e para ser guardados na memoria colectiva dun pobo. Entón estamos diante dun poema narrativo, que Labarta ten moitísimos poemas narrativos, de acordo? E aquí poño vos tres que son poemas narrativos e ademais tocan o mesmo tema, de acordo? Este nunca chegou a ser publicado un libro en vida, de acordo? Os tres tocan o mesmo tema, aquí é unha festa. O Carme Dobriño describe como esa voz poética vai ao briño montado nun burro e ali vive ese día de romería, ao final acaban a paus. Por certo, entra un acordeón aí polo medio. A festa de patrona de Mirón xa lemos. E esta foliada, que é un poema de 2 anos, polo menos, en publicación, a festa de patrona de Mirón escribiuse en 1903, que foi cando gañou o premio. Bueno, con 1 ou 2 anos de diferenza. Este a foliada tamén conta o mesmo. Un gaiteiro que vai a foliada, etc. O sea que é 3 textos dunha mesma temática, pero de distinto tratamento, de acordo? O máis rico é a Tabeirón, de acordo? Xa vistes aí toda a riqueza estilística que tiña. No 1895, Eduardo Pondal publicou O dolmen de Don Bate. En 1904, Labarta publicou A festa da patrona de Tabeirón. Os dous, eu non sei, mira, o único vínculo que vin de Labarta con Pondal foi un texto que publicou, incluso estaba manuscrito na revista La Pequeña Patria, que ao número seguinte volveu publicar porque Pondal seguro que lle protestou que algo unha palabra lle copiou mal, de acordo? Entón, non vin outros vínculos con Pondal, pero a estrutura destes dous textos é moi semellante. Alguén que recorda, alguén que ten un recordo da infancia. No caso de Pondal, ese recordo de desplazamento cara á escola, sabedes, non? Vou da cabalo, paso por Dolmen de Don Bate, xa vexo Fontefría, pasado Vilaseco, etc. Camiño de Miña. Entón leva a ese mundo, a ese pasado mítico que creou Pondal, un pasado poboado de dolmens, heróis celtas, etc. E Labarta lévanos tamén a ese mundo, porque dice que ao mellor Labarta non ten un mundo poético creado. Pois sí, porque aquí fixo exactamente igual que a Pondal. Desde a vellez vou visitar ese mundo mítico que criei. Desde a vellez recordo esa Galicia que me parece a min que é a ideal, a Galicia dos gaiteiros, dos calzóns, etc. Pois ten unha estrutura semellante. Que influencia tiría un noutro? Non o sabemos. Se houvese algún documento manuscrito, algunha carta, pois baseime, pero bueno, que ten unha estrutura exactamente igual. Fixados, incluso empezan
Aínda recordo aínda. Da rosa da miña infancia, de acordo? Bueno, pois, para establecer unha comparación entre dous grandes da literatura do século XIX. Non sei se me pasei de tempo. Bueno, parte fostes vos que levou nos 10 minutos ler o texto.